O Concello de Pontevedra e a Universidade de Vigo presentaron o seu programa Falamos, un proxecto que nace co obxectivo de fomentar o uso do galego entre os estudantes do campus pontevedrés e, en especial, entre o alumnado do primeiro ano. Este proxecto vai a xugular deste momento, tratando de darlle ferramentas á mocidade que quere mudar ao galego, facilitándolle contexto, facilitándolle tamén espazos e alternativas de ocio e de socialización, desenvolvemento, contactos. Segundo un estudo realizado por esta universidade no ano 2018, o 64% do seu alumnado é monolingüe en castelán e soamente un 18% utiliza o galego para comunicarse. O que queremos con este programa é contribuir a aumentar o uso do galego entre aquela poboación que fala castelán habitualmente pero que está en condicións de converterse en falante de galego e tamén, por suposto, en fortalecer o uso do galego nas persoas que xa teñen esta lingua como lingua habitual e que ao chegar á universidade en moitas ocasións a desprazan. No programa Falamos crearánse espazos de socialización e poñeránse en marcha actividades lúdicas dirixidas a todo o alumnado. Penso que hai traballo, penso que hai un nicho importante para introducir este proxecto e penso tamén que imos estar a voso carón para intentar en todo momento sacar adiante un proxecto tan bonito, tan ilusionante. O programa Falamos arrancará no inicio do vindeiro curso académico.